o grupo Saraibas de San Sadurniño quixo facer unha experiencia de crear canción para nenos e mandárono a nosa casa. Preguntáronnos, apeteceríavos isto do Festival da Canción Galega, da Cantareliña? E viron aqueles nenos que había por ali e preguntaron, cantan? E dixen, cantan como os anxos. Pois poden vir eles. E entón fixéronos aquela canción do Cháome Don Polvo. E como eu sempre fui aficionada á música e toco a guitarra, tiña un irmán que tocaba o acordeón, unha sobrinha que tocaba a flauta, e fixemos unha especie de orquesta familiar sin demasiado descalabro económico para poder presentalos naquela experiencia, con aquela canción. Era como a figuración dunha escola submarina, porque era Cháome Don Polvo e era Touza Longal, son mestre da escola do fondo do mar. Unha canción como queríamos nós que fóramos nosos fillos, unha canción infantil, homologable cas cancións de calquera outra cultura, e tivemos moita sorte, gañou. O momento que dixeran os nosos nomes, porque éramos os máis pequeniños ademais de todos, e como que houbera incluso sorpresa, porque todo o mundo se quedara mirando como, pero estas cousiñas son os que ganaron. Os señores, o grupo Navarquela é isto que ven aquí. Pois sí que é algo que quizás a día de hoxe estaría ben que houbera, de cara, sobre todo, pois a ter ese tipo de material para os mestres, é dicir, para poder ensinar canción nas aulas. Hai que romper esa barreira de que o galego é algo que está aí fora. Non, o galego está dentro, está en nós, non? E, sobre todo, a incidir moito na idea da naturalidade, non? Na idea da vivencia, de unilo aos ritos domésticos e cotiás, non? Non velo como algo extraño ou separado de nós. Ben falada. Que tas na boca para poder mastigar a comida? Dente. A onde temos que ir para ter os dentes sans? Ao dentista. Ves como sabes? Hai algo máis lindo que uns meniños cantando na lingua que amamos. Unha lingua, calquera lingua, na boca dun meniño é sempre máis doce e atractiva. Pero ademais, miren, Ave Rábade e María do Cebreiro, que hai 25 anos cantaban para toda Galicia Chámome Don Polvo, hoxe son ela unha escritora e profesora solicitada por universidades estranxeiras, e el é un pianista de jazz de sona internacional. A isto chegaron polo seu talento e polo seu traballo, pero tamén porque nunca renegaron das súas raíces. Un árbore non é só raíces, un árbore é tamén enxerto, poda e abono. Pero se lle andan triscando sempre nas raíces, é unha árbore anana, un bonsai. Nós non queremos unha Galicia bonsai. Coiden as raíces dos seus nenos. Abur.